A Casa da Cultura de Chantada acollerá durante todo o mes de maio unha mostra sobre o convento de San Francisco de Lugo, denominada Documentos con Memoria. A exposición recolle nestes paneis información sobre a evolución do citado edificio ao longo do tempo, acompañándose de fotografías, planos arquitectónicos e próximamente unha proxección documental. Esta mostra conmemora así o 80 aniversario da declaración como ben de interese cultural do propio convento, un espazo que nos seus 5 séculos de historia pasou por moitos cambios de utilidade que fixeron variar considerablemente as súas dependencias. Foi convento, aloxamento de tropas, establecemento de beneficencia e na actualidade sede do Museo Provincial. Incluso en 1638 chegara a sufrir un incendio. Os interesados en afondar na súa historia tan só teñen que achegarse á Casa da Cultura que, como sempre, ten as súas portas abertas gratuitamente.